Quero lamentar que a lameira na que desde hai moito tempo se convertiu a política madrileña parece que se está trasladando ao Concello. O que a maioría dos ouvintes estarán de acordo en que o ambiente político no Estado é irrespirável, un debate público onde se sustitúen as críticas, as opinións, o debate de ideas, os insultos, as descalificacións, o etimais. O BNG en todo este tempo contribuiu a que ese clima non se trasladase ao Concello da Coruña, pero hai partidos que parece que están facendo todo o posible por importar a Coruña tamén o clima político de Madrid. O BNG non vai querer nese xogo. Nós estamos centrados como forza que está na oposición en facer unha oposición útil, unha oposición constructiva, con críticas razoadas e facendo propostas centradas nos verdadeiros problemas dos cidadáns. No último pleno do Concello temos claros exemplos. Houbo propostas do BNG para necesidades do barrio das Flores, atendendo o problema da vivenda, propostas en materia cultural, propostas na que reclamábamos melloras no servizo de limpeza, no transporte público urbano. Ese é o noso xeito de entender a política, estar centrados nos problemas e necesidades que realmente teñen os cidadáns.